O vicepresidente preséntanse cada un deles aos cuatro lotes. Os criterios de adxudicación que se establecen nos pliegos de cláusulas administrativas son o precio total ofertado, que se valorará de 0 a 30 puntos, o plazo de garantía, que se valorará de 0 a 20 puntos, o plazo de entrega, que se valorará de 0 a 20 puntos, e o plazo de prestación do servicio técnico, que se valorará entre 0 e 30 puntos. Procedemos a continuación á apertura das ofertas presentadas por estos tres licitadores a través da plataforma de licitación electrónica da Diputación de Ourense. Ben, comenzamos coa apertura da oferta presentada por Comercial Agraria Martínez. Efectivamente, o primeiro licitador, Comercial Agraria Martínez SL, que se presenta a cuatro lotes. Para o lote número 1, o precio total ofertado sin impuestos é de 21.990,71 euros. O prazo de garantía ofertado é de 3 anos. O plazo de entrega ofertado é de un día, en días, é de un día. E o prazo de prestación do servicio técnico ofertado é de unha hora. Para o lote número 2. Efectivamente, se presentan os cuatro lotes. Vamos ao lote número 2. O precio total ofertado sin impuestos é de 38.991,36 euros. O plazo de garantía ofertado é de 3 anos. O plazo de entrega ofertado é de un día e o prazo de prestación do servicio técnico de unha hora. E pasamos ao lote número 3. O precio total sin impuestos ofertado é 2.518,20 euros. O plazo de garantía ofertado é de 3 anos. O plazo de entrega ofertado é de un día e o prazo de prestación do servicio técnico ofertado é de unha hora. E para o lote número 4. Para o lote número 4 e último, o precio total sin impuestos é de 4.012,48 euros. O plazo de garantía ofertado é de 3 anos. O plazo de entrega ofertado é de un día e o plazo de prestación do servicio técnico ofertado de unha hora. Ben, abrimos a continuación a oferta presentada para cada un dos lotes pola empresa Maforgal SL. Segundo licitador, Maforgal, SL, se presenta tamén os catro lotes. Para o lote número 1, precio total sin impuestos de 17.519,05 euros. O plazo de garantía ofertado é de 2 anos. O plazo de entrega ofertado 0 e o plazo de prestación do servicio técnico ofertado 0. 0 días e 0 horas. Para o lote número 2. Efectivamente, Maforgal para o lote número 2, o precio total sin impuestos é de 30.522,54 euros, o plazo de garantía ofertado é de 2 anos, o plazo de entrega ofertado 0 e o plazo de prestación de servicio técnico 0. 0 en días e 0 en horas. Para o lote número 3, o precio o precio total sin impuestos é de 2.869 euros, o plazo de garantía ofertado é de 2 anos, o plazo de entrega ofertado 0 e plazo de prestación de servicio técnico 0. E para o lote número 4 e último, Maforgal, o precio total sin impuestos é de 4.199,99 euros, o plazo de garantía ofertado é de 2 anos, o plazo de entrega ofertado 0, plazo de prestación de servicio técnico ofertado 0, 0 días, 0 horas. Xa por último abrimos a documentación presentada por Grundila SL. Efectivamente, terceiro e último licitador, Grundila SL, que se presenta tamén os 4 lotes. Para o lote número 1, un precio total sin impuestos de 20.933,49 euros, un plazo de garantía ofertado de 3 anos, un plazo de entrega ofertado de 5 semanas. 5 días. Perdón, 5 días, en días, 5 días, e un plazo de prestación de servicio técnico ofertado de 24 horas. Para o lote número 2, Grundila, un precio total sin impuestos de 38.110,89 euros, un plazo de garantía ofertado de 3 anos, un plazo de entrega ofertado de 5 días e un plazo de prestación de servicio técnico ofertado de 24 horas. Para el lote número 3, un precio total sin impuestos de 2.879,14 euros, un plazo de garantía ofertado de 3 anos, un plazo de entrega ofertado de 5 días e un plazo de prestación de servicio técnico ofertado de 24 horas. E xa para o cuarto lote, Grundila S.A., oferta un precio total sin impuestos de 5.091,01 euros, un plazo de garantía ofertado de 3 anos, un plazo de entrega ofertado de 5 días e un plazo de prestación do servicio técnico ofertado de 24 horas. Ben, a documentación presentada por estos tres licitadores, e incluída a documentación obligatoria que se exixía as fichas técnicas, será trasladada aos servicios técnicos provinciais para a súa valoración. En caso de que algunha delas estuvera incursa en baixa normal ou temeraria, será requerida desde a plataforma de licitación electrónica da Diputación de Ourense para que no prazo de 3 días hábiles presenten as alegacións que consideren oportunas. E con isto damos por finalizado o acto.